por el desorden. Bueno, oyente, llegan así días, eres que son así críticos, pero bueno, ven, y busca nuestra sección con nuestro recuncho cultural. Caramba, recuncho cultural, qué palabra más bonita, recuncho. Bienvenidos una semana más a... Recuncho el... Ah, no. Culturízate con... Pensé que era tortuga, gallego, recuncho. No, oye, eso es tartaruga, oye. Ven, no, y... sapo concho, correcto. Recuncho es... Curruncho. Eu mismo, exactamente. Ben, pois imos hoxe a falar dunha cousa importantísima. Imos a intentar explicar hoxe e falar dos grafiti. Os grafiti ten que levar un S de final, senón, porque se dis os, ten que ser os grafitis. Pois non. Os grafitis. Pois non. Non os grafite, que está maldita. Queremos explicar cultura e falamos como carallo. Correcto. Non, pero escoito unha cousa. Creo que aí, pois, ti te columpiaches un pouco. Porque... Eu non me columpiei nada, que estou aquí quietinho no sitio. Non, eu refírome a que grafiti, grafiti é unha palabra estranxeira. Polo tanto, non ten por que levar ese final. Iso é un erro no que caemos moitas veces, como por exemplo en Yakuza. Yakuza, que non é yakuzas, os yakuzas non, é yakuza, pois o grafiti é grafiti, non grafitis. Gracias. Bueno, permito pues... todo isto porque estudiaxe hasta terceiro de GB, que se non le vamos a trompar a cabeza. Ben, hoxe imos falar dos grafiti, que o grafiti é un grafiti tipo de arte. Eu pensei o que é o grafiti. Me sona a mí, sabes a que me sona grafiti? A que? A fin de ano, confeti, grafiti, de matasógras. Non sei, haberá confetis, grafitis e serpentinas. Sóname iso, non é grafiti. O grafiti... Non é iso, xa sei que non é. O grafiti é o de que están feitas as raquetas, grafites. O grafiti é o material das raquetas, grafite, para que pese menos. Por exemplo, Rafa Nadal, se ten que culler unha cepa, pois non podería darle. Coño un grafiti. Non, iso sería unha raqueta de grafito. Grafito. Grafito é o dos lápices, muller. Tamén é o dos lápices, tamén é... Sí, van ter unha raqueta feita con puntas de lápices, ou que? Non, muller, é xa unha... Non, é que xa a primeira, porque lle teñen que empezar a escapalles e rompelles. Sí, é xa unha mina, cando... Perdón que me encenda. Non, muller, pero é que xa... A ver, xa... Non, que todo lo sabes, todo lo entiendes, sí. Ben, xa explicaremos outro día. Ben, vamos falar dos grafiti. O grafiti, pois, é un tipo de arte. Un tipo de arte que consiste en dibuxar e pintar nas paredes. Como? A ver, o grafiti é dibuxar nas paredes, iso é un grafiti. E o que vou explicar hoxe aquí para... Pintar nas paredes é arte, cuidado agora. Sí, é correcto, correcto. Sí, por aí que barbe. Moi ben. Ben, pois o grafiti consiste en coller e dibuxar... De que é arte e pintar nas paredes. Iso é arte. Como faz Delfín de Campos, que nos veu pintar o galpón e deixou-no como ao carallo. Bueno, moller, iso... Non, veu pintar o galpón e deixou-no ali daquela maneira. O que é arte é cobrar o que cobrou. Iso sí que é arte. A ver, iso é outra cousa que non... Iso é arte, porque non tabe unha casa de Incarmucha, senón papámolo. Bueno, por favor. Ben, iso é outra cousa que non é o pintar ese tipo de pintura como fixo Delfín, pois non é exactamente os grafitis. O grafiti realmente é coller e pintar, pois ir pintando, bueno, pois colles e fan dibuxos. Sí, ben bien o que pinta él. El pintou. Sí, el pintou todo. Pintou o que puido. Pintou o que puido, pero a diferencia entre ese tipo de pintura e os grafitis é o soporte. No, o soporte é el que non é que non soporte, la madre que lo paió. El sí que non é que non soporte, aparte como non soporte, falando de eso. O soporte que é pesado, el, Delfín, é pesado como o mundo. Sí, pero e que? E tu vai pintando e cantando, porque ti non nos coitaxe por as mañas, soy minero. Minero había que enterrarte na mina. Bueno, pois ele estaba ali e, bueno, eso foi outro. Pero é realmente o que un prega... E aparte, ele cobrou por todo, como se o fixera todo. E deixou pintado hasta unha altura, porque ele é pequeneiro, así como a ti. E en vez de por non poñer, eu mando un telefónico ao Rodillo. A ver, telescópico. Telescópico son os das estrellas, moller. Son teleférico, se me quere dicir outra palabra, pero ese é o majo, ese largo que ten extensible. Bueno, pois, díxeme falar do grafiti. O grafiti, pois... Non, grafiti de nada. O que me tou é cantando eu. Vou ir cun bote destes e pinto na casa de Delfín. Delfín, ladrón, ladrón. Delfín, ladrón. No, pero... Con V. Escoita moi. Pájaro que debes. Ben, parece que o vas entendendo porque... Vou ali, poño, Delfín. Me cago en eso. Pero vamos a ver, escoita unha cousa. O que con os grafitis exactamente... Delfín, morazo. Molar mazo, que a mí non sei isto. A ver. Exactamente, os grafitis consisten neso. En escribir nas paredes ou escribir frases ou facer dibuxos. En eso consiste o grafiti. Veixo que vas entendendo. Eso que faría eu de escribir na parede sería un grafiti. Eso sería un grafiti. E para iso tanta volta. Para explicar o que é un grafiti non podías decir stop e empezar.
Bueno, oye, pero quería explicarlo a miña maneira, pero ti pasa que sempre queres nesta sección, veña a coller e fazelo a ti a tua. Pois ala, xa queda explicado. Eu vou muxir a Marela, que ten moita falta. Bueno, pois isto é todo e...